Moi boas, pois estamos aquí en Melide para participar un ano máis e con esta xa son 7 edicións nas que participo na Media Maratón Palas Melide, os 21 do camiño. Este ano non sabía que obxectivo coller, xa que veño da lesión e ao final o resultado foi este, xa que fixen unha enquisa en Instagram e decidistes que apretar e intentar a mellorar o tempo, así que vámoslo intentar. Non prometo nada, pero hai que intentalo. Vou coller o autobús que están aí xa esperando e vémonos agora en Palas xa. Atletas a línea de salida. 1, adelante. Aquí comienza el nuevo pito de camino. Xa polo kilómetro 5, creo que 20 minutos máis ou menos. De momento 3:57 por debaixo, pero vai costar.
Nuevamente el atletismo Far. Miguel Amore. Tens aquí os beneficios, aquí nesta carpa, se non, pregunta, tens aquí a mochila tamén. Pois ata aquí o que foi a media maratón os 21 do camiño. Antes de ir co pós-carreira, pedir desculpas porque non sei que fixen neses kilómetros que non gravei. Bueno, mellor dito, que gravei mal, porque durante eses kilómetros fume gravando as pernas en vez de gravar cara adiante. Non sei se foi a GoPro que andaba algo rara ou que me equivoquei eu, pero tedes os vídeos do 2023 ou 2022 para ver o percorrido completo. Agora xa podemos seguir. Victoria para Bouchait Nasser en 1 hora 9 minutos e 35 segundos e Tina Fernández en 1 hora 28 minutos e 59 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 42 e noveno da categoría con un tempo de 1 hora 27 minutos e 16 segundos a un ritmo de 4:11 o kilómetro. E na cronoescalada subida ao mato foi o 64 con un tempo de 7 minutos 7 segundos. As sensacións máis ou menos ao principio non foron moi boas, ia coa sensación de que me ia dar un punto correndo forzado, pero polo kilómetro 2 xa ia ben e dende aí xa fun tirando, todo ia ben para lograr o obxectivo, pero polo kilómetro 14-15 máis ou menos xa me estaba costando seguir o mesmo ritmo e os últimos kilómetros dende o polígono máis ou menos xa ia perdendo postos e desexando rematar. Aínda así fun pelexando ata o final por conseguir un bo tempo e a pesar de non conseguir o obxectivo, xe que fixen o meu segundo mellor tempo nesta carreira, que para 3 semanas que levo correndo con normalidade, pois non me podo queixar nada. O percorrido igual que os últimos anos, saída dende Palas de Rei, onde damos unha volta duns 5 km aproximadamente e poñemos rumbo a Melide, saindo de Palas polo paseo e a partir de aí un continuo sube e baixa por terra e asfalto, con algún tramo máis propio de trail. Subido ao mato no kilómetro 11 ata o kilómetro 12,6, seguimos co sube e baixa, pero xa subindo máis, ata os últimos kilómetros onde está a subida ao polígono e un pouco máis adiante dende Furelos ata Meta xa todo o tempo subindo. A distancia polo reloxo foi de 20,8 km. O prezo por participar foi por tramos de participantes, sendo os primeiros 500 en 22 euros e os últimos 250 en 25 euros. Este ano creo que as inscripcións duraron 20 minutos, de feito saturouse tanto a páxina que deixou inscribir a máis participantes dos establecidos. Os puntos positivos, pois moi boa información da proba, ademais dos 21K tamén hai carreira de 6K, actividades paralelas durante todo o fin de semana, zona para aparcar preto, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, retransmisión en directo da proba, servizo de guardarroupas, servizo de autobuses para ir ata a saída ou para volver, animación en varios puntos con grupos de gaiteiros, avituallamento intermedio, avituallamento final moi completo, zona de masaxe, duchas debe haber 1 kilómetro e pouco, pero deben ser se quedan máis preto, medalla finisher que teño por aquí, e de agasallo daban esta bolsa onde ias metendo o avituallamento, e esta bolsa tamén onde viña o dorsal e onde tamén viña esta camiseta manga longa, tamén viña esta camiseta sin mangas, máis estes calcetís e unha pegatina. Os puntos a mellorar, pois non notei nada en falta, o único que a praza de fin de festa estáse quedando pequena para tanta xente, pero é a que hai.
Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.